boas noites. Varios roubos en vivendas manteñen en alerta os veciños. Segundo publica hoxe El Progreso, varios deses roubos tiveron lugar nun edificio do barrio da Piringalla. Ao parecer, os ladróns poderían formar parte de bandas profesionalizadas. Un edificio da rúa Ceroleiro, na Piringalla, sufriu un roubo que afectou a varias vivendas a pasada fin de semana. Segundo publica hoxe El Progreso, os ladróns asaltaron 3 vivendas do cuarto andar. Afortunadamente, nese intre, non había ninguén no interior das mesmas. Segundo El Progreso, este tipo de ladróns forma parte de bandas moi profesionalizadas que case non deixan pistas e que actúan sempre da mesma maneira, reventando as pechaduras dunha forma limpa, rápida e silenciosa. Neste caso, actuaron a plena luz do día, crese que entre as 9 da mañá e as 3 da tarde. Nunha das vivendas que estaba baleira xa nin chegaron a entrar. Nas outras dúas reventaron as pechaduras e entraron cun obxectivo claro: diñeiro en efectivo, ouro, xoias e pequenos obxetos de valor e de pouco peso. Segundo o habitante dunha desas vivendas, na súa casa non había nada diso, polo que rebuscaron pero non colleron nin romperon nada, nin tan sequera a televisión ou o ordenador. Isto fai sospeitar que son ladróns que non queren transportar grandes bultos. O máis seguro é que a súa idea fora continuar co roubo nos demais pisos, pero ao parecer as protestas dun veciño que se queixaba dos ruídos fixeron que fuxiran e desistiran no seu intento. Unha octoxenaria perdeu onte a vida despois de ser arrolada polo tren na parroquia de Pías. O convoi tivo que estar detido durante 76 minutos. Unha octoxenaria faleceu onte despois de ser arrolada por un tren a só 300 metros da súa casa, situada na parroquia de San Vicente de Pías. Segundo informa o xornal El Progreso, o accidente tivo lugar onte sobre as 10:30 da mañá nas inmediacións dun antigo paso que había no lugar de Campos, entre a estación de mercadorías do polígono industrial do Ceao e Rábade. A vítima de 82 anos foi atendida no lugar do sinistro por persoal dunha UBI móvil do 061. Pese os esforzos dos sanitarios por reanimala, non puideron facer nada para salvarlle a vida, por mor das graves lesións que sufriu na cabeza. O convoi que alcanzou a muller era o tren hotel que facía o percorrido Madrid a Coruña, no que tan só viaxaban 2 pasaxeiros no intre do sinistro. O accidente provocou que o tren estivese detido durante case 80 minutos, ata que autorizaron ao maquinista a que reanudase a marcha. O voceiro do Goberno local, Luís Álvarez, dixo hoxe que José López Orozco é unha aposta firme para renovar a alcaldía. Preguntado pola posibilidade de que o rexedor se presente ou non á reelección, Luís Álvarez tamén subliñou que esa é unha decisión que debe adoptar persoalmente López Orozco e despois será o partido quen adopte as medidas oportunas. O equipo de goberno, quer dizer, os concelleiros somos plenamente conscientes de que o alcalde de Lugo é unha aposta firme para renovar a alcaldía. E ademais tamén sabemos, o sabe a xente de aí fora, que a capacidade de traballo do señor Orozco fronte do Concello é prácticamente imposible de igualar. Pode gustar ou non gustar, podemos estar de acordo ou non de acordo coas decisións que se tomen dentro do goberno, falo da poboación, pero o que é innegable é que o señor Orozco está por 4º mandato consecutivo ostentando a alcaldía de Lugo. Eso tamén podemos entender que haxa moitos sectores neste momento cuyo obxectivo fundamental sexa que o señor Orozco non sexa de novo o alcalde. Evidentemente, dentro do grupo de goberno estamos nas antípodas desa posición. E, en todo caso, o que si faremos será ser extraordinariamente respetuosos con alguén que leva
16 anos traballando incansablemente polo desenvolvemento desta cidade e o cambio da cidade de Lugo ao longo destes 16 anos é tamén absolutamente innegable e, polo tanto, respetaremos a decisión que tome, pero é unha decisión que ten que tomar el personalmente en principio e despois consensuar co Partido Socialista. Insisto, nesa orde, primeiro ten que ser el que manifesta a súa vontade de seguir e despois será o partido o que tome as decisións pertinentes. A un mes do comezo do San Froilán, dende a Asociación Lugo Monumental pídenlle ao Concello que controle a actividade ilegal dos manteiros. Hoxe o voceiro do Goberno local, Luís Álvarez, recoñeceu que é un problema de difícil solución. A competencia sobre ese tipo de actividades e a afluencia desa xente non é unha competencia municipal. En todo caso, insisto, hai, como houve sempre, e o vai seguir habendo, reunións e hai plans especiais en coordinación coa subdelegación do Goberno para, digamos, o control e seguridade de todos os que participamos nas festas do San Froilán. Tampouco me cabe a máis mínima dúbida de que calquera entende que se en un sitio que tradicionalmente é ocupado por persoas que realizan ese tipo de venda, o feito de que nese sitio se instalen outras actividades con carácter previo imposibilita que se leven a cabo esas actividades por parte desas persoas. Que non lles resultan suficientes? Posiblemente, pero cal é a única opción? Impedir de forma física que esas persoas entren na cidade, posiblemente e vostedes o están vendo, desgraciadamente, e non quero, créeme de verdade, que non quero nin de lonxe comparar situacións dramáticas como as que se están vivindo nas cidades españolas do norte de África, pero aí o teñen vostedes. Miren que non hai aí recursos destinados tanto desde o punto de vista físico de barreiras como de persoas encargadas, pero hai cousas que resultan prácticamente imposibles de conter. Enténdame ben, porque sei que estas palabras poden ser polémicas e poden ser mal interpretadas. Estou dicindo que é moi doado e é lóxico pedir que se imposibilite que se leve a cabo esa afluencia masiva. Eu me pregunto simplemente como o Goberno vai adoptando as medidas en coordinación coa subdelegación do Goberno tendentes a minimizar ese impacto. Pero a realidade nos vai a decir, digamos, a bondade, o éxito desas medidas que estamos adoptando. A muller a que disparou a súa parella a semana pasada en Chantada experimentou unha leve melloría no seu estado. Continúa na UCI do Hospital Lucus Augusti, pero xa abriu os ollos por primeira vez dende o accidente. A pesares deste pequeno avance, non se prevé o seu traslado a curto prazo, dada a gravidade das feridas que lle provocou o disparo, polo cal unha bala se aloxou nun lateral da súa cabeza. Aínda que este síntoma de mellora é positivo, aínda é cedo para falar de recuperación e de posibles secuelas. A súa parella, o dono da hamburguesería na que traballaba como camareira e na que ocorreu o suceso, atópase no cárcere e confesou ser o autor dos feitos. Breogán presentou hoxe a Dani López, un xogador que emprende a súa segunda etapa en Lugo. O novo base celeste asegura que regresa con moita ilusión e coa experiencia que lle deron os anos. O Breogán presentou hoxe o seu novo director de orquestra. O base Dani López emprende así a súa segunda etapa en Lugo, unha andaina que chega con moita ilusión e, sobre todo, moita máis experiencia. Como jugador tengo más experiencia, físicamente me encuentro bien, no he tenido ningún problema de gravedad desde que estuve aquí, entonces bueno, y soy un jugador que normalmente
siempre me he cuidado, entonces, no sé, pienso que soy un jugador parecido, pero quizás con más experiencia y a lo mejor un pouco máis de temple. Despois dos primeiros adestramentos de pretemporada, o base breoganista ve un bo conxunto, o que todavía lle restan algunhas pezas, pero admite que non se poden por metas para esta campaña e que o transcorrer da temporada dirá ata onde pode chegar o equipo. La competición nos irá poniendo donde merezcamos estar, pero que en principio somos un poco incógnita porque no hay muchos jugadores que tengan una trayectoria o un peso específico en la categoría. Entonces hay mucho por demostrar y bueno, eso es una baza que tenemos que hacer que sea positiva, ¿no? Sobre a meta que pode acadar o Breogán, tampouco se quixo pronunciar o seu adestrador. Lisardo Gómez ten fixada como meta primordial facer un bo conxunto, un bloque que poida competir en cada partido, o que lles permitirá chegar o máis lonxe posible. Como objetivo, nosotros, yo a los jugadores lo que les planteo es que tenemos que, como objetivo, ser un gran equipo. Eso de entrada, ser un buen grupo, ser un equipo duro, ser un equipo sólido y a partir de ahí, pues seguramente nos podremos marcar objetivos. Coa pretemporada xa comezada, o técnico aínda lle falta por concretar algunha incorporación, algo que agarda se concrete nos vindeiros días. Tenemos muchas opciones, algunas pues muy cerca, pues que se nos han ido. Es lo que pasa cuando pues realmente aspiras a algo importante, algo interesante, a buenos jugadores, ¿no? Que al final pues equipos superiores económicamente, incluso de categoría, se los llevan. Bueno, estamos en esa línea de que los jugadores buenos pues van a otras ligas y nosotros estamos esperando a que los buenos pues bajen un poco de precio o se nos pongan un poco a tiro, pero sí es cierto que seguimos trabajando, que hay varias opciones y que esperemos que en breve lo cerremos la contratación. Esta mañá botou a andar un novo proxecto deportivo na cidade. Lugo Sala estreou o seu primeiro campus, un evento no que contan con 41 rapaces inscritos. Bastante contentos después de que hace 2 meses, lo que decías tú, estábamos presentando nuestro club y bueno, era una incógnita y ahora empezamos con el primer evento que hicimos, el campus, a modo de captación y a ver cómo reacciona la gente y muy contento. La verdad teníamos sobre 50 plazas y creo que cubrimos sobre 41 plazas, o sea, para mí bastante éxito. La ciudad sabemos que el fútbol sala es uno de los deportes que más niños tienen, más licencias y bueno, aquí lo puedes demostrar y antes del colegio con muchos padres pues les dimos esa opción que no había en Lugo, hay algunos de baloncesto y tal, pero de fútbol sala no había ninguno y aquí tenemos el resultado. La idea un poco era orientarlos a un aspecto técnico cada día de fútbol sala. Hoy pues nos tocó un poco habilidad, el resto de los días pues manejaremos control, pase, disparo y regate y luego mezclar un poco con juegos en los que los chavales se pueden divertir. Ese es un poco el aspecto que tanto Félix, Josete y yo somos los que llevamos ese mando y a partir de ahí pues hay actividades como la piscina, como os puedo explicar Pereira, una actividad sorpresa, sorteo de camisetas, o sea, queremos meter muchas más cosas, pero lo poco una parte de fútbol sala pues vamos a trabajar esos diferentes aspectos. Sí, estamos ahí, hoy a la tarde ya viene César, mañana se presentará también Hugo, jugador de Santiago Futsal, y el viernes pues está por aquí también Miguel Ochano, bueno, que estamos ahí, como está recuperándose también de la lesión en Lugo, pues aprovechamos y también nos visitará. Es de agradecer también que desde el primer momento pues, que nos pusimos en contacto con ellos, estaban totalmente ilusionados por venir con nosotros. Fechas un poco los elegimos por eso, que fuera ahí en septiembre, antes de empezar justo el cole, a la vuelta de vacaciones, preferiblemente antes que junio, que era un poco donde había se condensaba más campus y bueno, al principio parecía que íbamos a tener 10, 15, 20 niños y de repente pues nos aparecieron más de 40, ¿no? O sea que era un éxito total y ahora la parte es la nuestra, ¿no? Que los niños queden contentos, hacer un buen trabajo y sobre todo que estamos ilusionados que es la primera actividad del Lugo Sala. Despedímonos con imaxes dos rapaces que participan nese campus Lugo Sala do que lles acabamos de falar nos deportes. Pero lembren que a información continúa, como sempre, no xornal El Progreso e no portal do grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá.